moi O análisis do leite por parte do Ligal está a ter últimamente certo desacordo por parte dos gandeiros, que consideran pouco fiables os seus resultados, con fallas principalmente no seu transporte. Con estas premisas están a solicitar un sistema máis protector para os gandeiros e así foi como lle fixo saber o Concelleiro de Infraestructuras Agrarias de la Lin que tivo unha reunión co o subdirector de ganadería, Manuel Castro Gil, para mostrarlle, eu puxiñe encima da mesa o malestar, que me parece que xa saliu algo unha no día nos agrares, o malestar que hai no setor holandeiros pola recollida de mostras. Pese a non ter competencias a consellería no legal, o subdirector comprometeuse a axudar os gandeiros a levar a cabo esas melloras propostas. Si, sí, bueno, non estamos redando, pero o que si sí que estamos vendo que o, o bote, o pequeno bote, o bote de sempre, o tipo bote que lle poñen e lle tac, sacan a tapa como eles queren e cando queren. Bueno, non queremos decir nada en contra da industria nin ni, ni en contra do legal, pero si sí, eh, al menos o que lle puxen encima da mesa é eh, o malestar que está ofrecendo porque as garantías son mínimas. As garantías que teñen os gandeiros, hombre, non non nos queixemos, pero al menos ofrecerlles unha garantía, dicir, pois como mínimo unha muestra precintada. Aí tamén o, o seu director, Manuel Castro Gil, pois que é o que representa a consellería ali no, nas reunións que teñen no legal, pois tomen, tomou nota, vai tomar, vai facer un pequeno estudio da situación e sí que o vai presentar pois encima da mesa cando tiñan as próximas reunións do legal que vemos recordar que son os sindicatos agrarios, cooperativas e industrias entón, ele vai facer esa proposta a ver que solución se lle busca como mínimo, unha mostra precintada unha vez que che recollen a mostra do tanque al mínimo, ese bote que vai precintado é que ese largo recorrido pois, que, non sea, que non teña ningún acción a manipulación ou algún sistema de, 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 de perda de tapón ou de alguna cosa, o sea que se chega ese botiño, que van estudiar a ver que tipo de sistema van, van adecuar ou van preparar que sea, pois, unha vez precintado, pois, que, non, que non sin precinto o legal. Eu plantei encima da mesa pois, o, problema que había e o, e o malestar que hai varios números de gandeiros, el dice que si que vai estudiar e vai presentar eh, no legal nas próximas reunións. Non olvidemos que a Consellería fai simplemente parte mediadora ten voz pero non ten voto, que hai okay? que teñen ah, o voto son os sindicatos agrarios, cooperativas e industrias. Pero bueno, Eu entendo tamén que o Ministerio, a parte política, tamén algo tira que dicir e así o demostrou e así mo fixo saber o subdirector de Ganadería, Manuel Castro Gil.